A Idade Media en España foi especialmente interesante, debido a que na nosa terra conviviron tres culturas con unha religión moi distintas, cristianos, musulmáns e xudíos. Hubo épocas de paz e outros de abertos enfrentamentos. O rei é a persoa con máis poder, administraba a xustiza e repartía os privilexios e terras. Os nobres eran señores que tiñan amplos territorios, vivían en palacios e en castelos, e xunto cos cabaleiros e os monarcas eran quenes ían á guerra, cobraban os impostos aos campesiños. O clero estaba formado por obispos que vivían en catedrais, os monxes que vivían en monasterios e os sacerdotes que vivían en igrexas. Dedicábanse a rezar, a estudar e a copiar libros a man. O clero poseía moitas terras. Os campesiños non tiñan terras propias e traballaban nas dos nobres e as do clero. Vivían en casas pequenas e aldeas rodeadas de campos de cultivo. Tiñan que dar parte da súa colleita a nobres e a colleita á igrexa. Nas cidades apareceron artesáns e comerciantes. Os artesáns organizábanse en gremios que eran a asociación de artesáns dun oficio como ferreiros ou tejedores. A sociedade musulmá estaba dividida en dous grupos sociais, os conquistadores e os conquistados. Os conquistadores eran os musulmáns. O califa era a persoa con máis poder e vivía nunha fortaleza chamada a calzada. A poboación era sobre todo urbana. Vivían en cidades con rúas estreitas que parecían laberintos. A vida religiosa na cidade concentrábase na mezquita. A vida económica centrábase no zoco, que era o mercado. Ali vendíanse especias e tecidos de luxo que chegaban das rutas comerciais de Oriente. Os musulmáns eran propietarios das mellores terras e eran os que gobernaban e os que tiñan as maiores Os mozárabes eran cristiáns que vivían no territorio islámico. Algúns deles convertéronse ao Islám para desfrutar os mesmos dereitos que os musulmáns. Estes cristiáns convertidos chamáronlles muladíes. Na cultura musulmana de Al-Ándalus hubo grandes científicos. Destacaron os médicos, os seus estudos sobre o corpo humano, os matemáticos dos cales usamos os números de hoy en día e os xeógrafos que fixeron numerosos mapas. Durante a Idade Media construíronse gran cantidad de palacios, castelos, mezquitas ou igrexas e catedrais. As construccións musulmás, cando os musulmáns empezaron a construir edificacións, fixeron algunha forma cunhas características determinadas. Esa forma de construir chamarlle construccións islámicas. A Alhambra de Granada foi o palacio onde residían os últimos reis musulmáns até que foron expulsados da península. A mezquita de Córdoba é unha das máis famosas do mundo. As mezquitas son lugares onde se reúnen os musulmáns para rezar. Construcións cristianas. Os castelos eran edificios de pedra que se edificaban sobre as colinas para poder ver ao enemigo a tempo cando se acercaba. As catedrais eran grandes igrexas construídas polos cristianos. Os mosteiros eran edificios onde vivían unha comunidade de frailes ou monxes. A Idade Media en Galicia. O rei Nosueva ocupou
o territorio galego dende a desaparición do Imperio Romano ata que foi conquistado polos visigodos. Despois da invasión musulmán, Galicia estivo integrada nos reinos de Asturias e de León. As disputas entre os reis e os nobres do norte e do sur do río Miño fixéronse que este último se separasen de Galicia e se convertesen no reino de Portugal. A comezos do século IX difundiuse a noticia de que en Galicia se atopara a tumba do apóstolo Santiago. Noticia que atraeu a peregrinos de toda Europa. Coñécese así ese camiño como o Camiño de Santiago. En Santiago de Compostela construíron unha gran catedral.